Bo día a todas e a todos. Comenzamos a sesión deste pleno extraordinario e urxente de martes día 16 de xullo de 2019. Quixera dar a noraboa de novo a todas as deputadas e todos os deputados provinciais de todos os grupos políticos. Temos por diante 4 anos de traballo para responder de xeito eficaz e eficiente ás demandas da cidadanía da provincia de Pontevedra. É un traballo de adicación e servicio público de todas e de todos, de intentar traballar para seguir construindo unha provincia mellor. Eu espero que se desenvolva este mandato cordialmente e que a relación de todos os grupos políticos sexa a máis óptima posible, non digo mellor, digo a máis óptima posible, que poidamos chegar a acordos e que teñamos unha relación de diálogo productivo, dende logo tamén respetando os dereitos de todas e todos a presentar alternativas e a ter posicións diferentes. Eso é a democracia, pero que sexamos capaces de facelo nun entorno de respeto entre todas e todos. E dito isto, pasamos xa ao desenvolvemento deste pleno extraordinario e urxente que se convoca conforme o establecido nos artículos 46.2b da Lei 7/85 e 79 do ROF, sesión extraordinaria e urxente do pleno da Corporación Provincial para este martes día 16 de xullo de 2019 ás 12 horas con a orden do día que teñen todas as señoras e señores deputados. Eu propoñevos, se están de acordo todos os grupos, que fagamos, bueno, primeiro temos que facer o pronunciamento sobre a urxencia, pero logo eu propoño, se vostedes o consideran así, que o punto 2, 3, 4, 5 e 6 os debatamos conxuntamente, anda que logo temos que votalos de forma cada un punto por cada un apartado de forma individual. Si están de acordo todos os voceiros. ¿Están de acordo? Gracias. Bueno, pues entonces, orden do día. No punto número 1, pronunciamento sobre a urxencia desta convocatoria. ¿Votos a favor? Entendo que por unanimidade. Gracias. Queda aprobado por unanimidade. Entonces, pasamos a debatir os puntos 2, 3, 4, 5 e 6 da orden do día conxuntamente. No punto 2, moción da Presidencia sobre réximen de sesións do Pleno e comisións informativas, moción da Presidencia sobre creación e composición das comisións informativas, moción da Presidencia sobre nomeamento de representantes da Corporación en órganos colexiados, 5, moción da Presidencia sobre réximen de dedicación exclusiva de cargos a deputación e persoal eventual, e 6, moción da Presidencia sobre asignación de dotación económica aos grupos políticos. Neste último punto houve unha modificación de última hora. A asignación por grupo era de 1.500 euros, pero non tiñamos tido en conta que hai un grupo menos en Marea e, polo tanto, usando os mesmos recursos que no anterior mandato, propoñemos que a asignación por grupo sexa de 2.000 euros e 900 por deputado o deputada provincial. Eso non se modificaría, exclusivamente se modificaría o paso de 1.500 a 2.000 por grupo. Creo que todos os grupos tamén estamos de acordo nesta modificación que vai a ter data de hoxe, non de onte como resto dos puntos. Estamos de acordo todos os voceiros. Pois perfecto, pois entonces iniciamos o debate, señor. Bueno, saben vostedes que no ROF o plantexamento é que hai 5 minutos para exposición de a oposición ou do goberno sobre os puntos que se traten, 5 para fixar posición, 3 de réplica e 2 para pechar o grupo que se xa propoñente en cada un dos casos. Pois, polo tanto, iniciamos o debate. Señor Font, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todas e a todos. Hace pouco máis dunha semana, en esta mesma sala, doña Carmela Silva era elegida presidenta de la Diputación Provincial de Pontevedra por segunda vez. Proclamaba en ese momento la continuidad de la forma de gestionar esta corporación provincial. En ese momento, ese mismo día,
la presidenta se marcaba el objetivo de que en el menor tiempo posible tener una estructura de gobierno. De forma conjunta, tal y como mencionaba ella anteriormente, las mociones de presidencia se refieren a toda la estructura, todo un conjunto que permite gobernar, actuar de forma inmediata desde este momento ya. Esta es la estructura organizativa que presentamos y es la estructura organizativa necesaria para continuar la gestión iniciada hace 4 años. Continúa la configuración orgánico-administrativa actual, buscando mayor modernización, eficacia y eficiencia. Se busca la interrelación entre áreas de trabajo para aunar esfuerzos y recursos. Se mantiene el número de comisiones informativas, si bien se altera su contenido para mayor eficacia en los temas que tienen objetivos comunes y se trataban por separado, y se individualizan 2 temáticas de trabajo claves y concretas, igualdad y turismo. En el área de medio ambiente se introduce en la comisión el parámetro de la transición ecológica. El empleo se trata conjuntamente con la promoción económica para analizar los asuntos desde una perspectiva conjunta y toda la cooperación con concellos provincial o transfronteriza. Y la cooperación en temas de cohesión social pasan a unirse en la toma de decisiones para obtener una mayor racionalidad. Esta estructura permite seguir trabajando de forma más eficaz y con una perspectiva más amplia de objetivos y resultados. Los gabinetes de presidencia y vicepresidencia se corresponden con la necesidad de hacer frente a la carga de trabajo que genera la amplísima actividad que realizamos. En nuestra opinión, el conjunto de actuaciones administrativas propuestas constituyen una reordenación de modernización y mayor racionalidad para la acción de gobierno. Se reconoce a la oposición y a la tarea que debe de realizar, que se materializan en concreto en la asignación de unos medios humanos y dotacionales que permiten a la oposición realizar su trabajo. Los grupos de gobierno se dotan de suficientes medios y recursos humanos para mejorar la eficiencia de su trabajo. En concreto, en cuanto a personal de gabinete, de presidencia y de vicepresidencia, por desglosar muy brevemente, porque están las propuestas, en la propuesta se contemplan 12 puestos de personal eventual para el gabinete de presidencia y 4 puestos de personal eventual en el gabinete de vicepresidencia, que se estiman imprescindibles para atender a la carga de trabajo de los múltiples ámbitos de actuación de la Diputación Provincial. En cuanto al personal de grupos políticos, en la propuesta se contemplan 1 puesto de trabajo de personal eventual para el Grupo Provincial do BNG, 3 para el Grupo Provincial do PSDG PSOE e 3 para el Grupo Provincial do Partido Popular. En cuanto a las dedicaciones de miembros corporativos, por parte del Partido Socialista PSDG PSOE, 1 dedicación exclusiva para la presidencia y 10 parciales en distintos porcentajes para las diputadas y diputados. Para el grupo, para Bloque Nacionalista Galego, 1 dedicación exclusiva y para el Partido Popular, 4 dedicaciones parciales que se corresponden con 2 completas de acuerdo con lo que ellos han planteado y era su deseo y así lo formalizaron. Bueno, por todo lo anterior, solicitamos de las diputadas y diputados de este Pleno el voto favorable para el conjunto de los puntos que anteriormente enumeró la presidenta. Gracias, señor Fon. Señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Buenos días a todos y a todas. Ben, estamos ante un Pleno sumamente importante y también con un componente bastante desagradable. Sumamente importante porque nos permite organizar bueno, funcionamiento de todos os grupos políticos, os medios que nos dotamos, os medios que nos dota o goberno e os recursos para funcionar e como organizarnos, ¿no? Eu agardo que, igual que a vez pasada, igual que ven sendo históricamente nesta Diputación, haxa un mínimo consenso, haxa un acordo, porque creo que ven para todos, creo que ven para todos que poidamos, que nos sintamos, digamos, a gusto, sempre
pretenderíamos máis todos, pero bueno, os recursos son os que son, e a historia desta deputación é que bueno, estamos moi lonxe dos límites legais do número de dedicacións, é bastante lonxe do número de persoal eventual, os máximos legais que fixa a lei de 2013, non? Ben, en ese aspecto creo que vamos, é un pleno sumamente importante, porque sin este pleno non podíamos funcionar directamente. E por outro lado, pues, ten unha componente que califíquese como se califique, podemos, desde logo, positiva non é. É ben herdada de unha situación que obviamente non sucede nos gobernos centrais ou nos gobernos das autonomías, que está fixado xa nos regulamentos orgánicos ou non dos parlamentos ou do goberno, pois unha serie de determinacións que non hai que votalas cada 4 anos, ni hai que poñer no tapete e airear con ese morbo enfermizo que existe, non, sobre sobre o que, en fin, o que cada quen, que personal ten cada quen, ou canto cobra, ou cousas polo estilo, verdad? Xa digo, sempre, é unha queixa que reiteramos sempre, que dicir, como quen legisla, pois é o Estado neste caso, en parte a Xunta, pero vamos, basicamente o Estado, pois a Administración local non lle interesa, e podense dar situacións absolutamente kafkianas, como un concellos ou diputacións, nas que non hai maiorías claras, pois que de repente non haxa nada, o sea, non haxa ningún medio para funcionar, nin cousas polo estilo. Verdad, cousa que, non, repito, non sucede cando lexislan para eles mesmos, non? Cando lexislan para o Parlamento, o Goberno do Estado, cando lexislan para o Parlamento, o Goberno das comunidades autónomas. Ben, esa situación na que nos movemos, tamén así dá moito chascarrillo. Eu creo que un acordo, unhas propostas as que se veñen a través de mocións da Presidencia, como sabedes, supoño que sabrán todos os diputados e diputadas, isto só se pode aprobar como moción de Presidencia, non pode ser un expediente ordinario, teñen que ser desta maneira. Creo que é unha proposta bastante equilibrada, creo que é unha proposta moderada, porque é unha diputación, porque pensen ustedes que todos temos outras obrigas, todos que estamos aquí temos outras obrigas nos concellos, obligatoriamente, co cal, digamos que a dedicación aquí, pois, resíntese, polo tanto, hai que ter persoal que poida facer e traballar no día a día, aparte de todo o aparato funcionarial, evidentemente, claro, todo o aparato administrativo. Mas eu agardo que salga por unanimidade, que sea a base para un mandato no que poidamos funcionar todos e todas dunha maneira razonável, cumplir as funcións dunha maneira positiva, que nos poidamos sentir todos máis ou menos cómodos, non? Máis ou menos cómodos e con recursos e medios para poder levar o noso traballo adiante. Gracias, señor Mosquera. Pero, señor Cubela, que lle teño que dar. Señor Cubela, ten a palabra. Moi bos días, presidente e todos os compañeiros. Antes de comezar, queremos estender a felicitación do Grupo Provincial Popular e desta casa a todos os concellos da provincia onde hoxe se está a celebrar o Día do Carmen. E, polo tanto, felicitar tamén a nosa presidenta por atoparse na súa onomástica. Dentro do debate, e creo que secundando as intervencións iniciais, ao Grupo Popular, que lle toca facer oposición e estar sentado na bancada da oposición, considera que é positivo e neste día chegar a un acordo para a organización de todo o mandato. Non é importante, se cabe, é moi importante que os tres grupos políticos, as tres forzas desta casa, poidan nesta ocasión pois chegar a un acordo que espero que sexa o vindeiro de moitos máis. Eu quero manifestar e que quede claro que o Grupo Popular vai a votar a favor deste acordo, pero non significa, ademais, un cheque en branco. Cada grupo ten que facer a súa labor e, por tanto, a nosa obriga é facer oposición nesta casa e así o faremos ao longo de todo o mandato. Haberá ocasións como nesta, na que nos atopemos a favor e no camiño do goberno bipartito, e haberá outras ocasións en que non, e así todos o debemos entender.
Facer política consiste en propoñer proxectos e iniciativas, pero tamén en chegar a acordos, en confrontar ideas e en disentir, cando sexa necesario. É algo que todos deberíamos de ter claro. Xa lles anticipo, ademais, señora Silva e señor Mosquera, que, aínda que non o saiban moitas veces, non sempre teñen a razón, e aí espero que podamos tamén demostrálo. Os cidadáns da provincia de Pontevedra non entenderían que este grupo do Partido Popular non tivera un criterio propio sobre moitos dos asuntos que ten que tratar ao longo de todo o ano. E ese criterio, en ocasións, que non coincida co do bipartito, pode ser incluso ata o normal. Oxalá poida haber máis acordos como este, que sexa o inicio dunha etapa no que goberno e oposición se entendan, que se chegue a negociacións e a acordos. Creo que é positivo que o que fixe o señor López Font e o voceiro deste grupo sexa o retrato de moitos máis acordos ao longo de todo o mandato. E con todo o meu respeto, o digo. Lealdade e abrir unha nova etapa xa o manifestamos no pleno de investidura. Atopémonos nese camiño e traballemos pola provincia de Pontevedra. Como dicía antes, o voto do Grupo do Partido Popular vai a ser un voto favorable e, polo tanto, co mesmo respeto que tuveron as intervencións anteriores, así vai ser a nosa. Moitas gracias. Señor Cubela, señor Fon, vai a falar un minuto para pechar o debate, verdad? Tenga palabra. Sí, gracias, presidenta. Muy, muy breve, pero sí quiero dejar constancia en nombre de nuestro grupo el agradecimiento y el reconocimiento al tono empleado por el señor Cubela. También quiero hacer público mi reconocimiento por la cordialidad y por lo bien que se han llevado las conversaciones que hemos tenido previas a este pleno y, desde luego, mostrar de forma coincidente nuestra satisfacción porque haya un acuerdo en un tema tan importante como es el de la organización de la Diputación e, inclusive, en lo que se refiere a cargos eventuales y dedicaciones de los diputados. Por lo tanto, le agradezco el tono. Le agradezco la forma en la que hemos llevado las conversaciones. Celebramos enormemente el que haya este acuerdo y es lógica la declaración que ha hecho usted en cuanto al papel que le corresponde como oposición, que nosotros respetamos, y ojalá también nuestro deseo de que este solo sea un acuerdo más de los que podamos obtener. Gracias. Gracias, señor Fon. Antes de pasar a votación, seguro que o vicepresidente me permite que me poña na mesma defensa que el fixo, porque considero que é un debate pendente, que é necesario na sociedade de plantexar que non pode acontecer que a administración local sexa a única administración que, cando se inicia un mandato, non teña recoñecido cada un dos membros, neste caso da Corporación Provincial, pero de todos os concellos, cales van a ser os recursos de todo tipo que vai a ter. Cando un se presenta como senador ou como deputado no Congreso dos Diputados ou como deputado ou deputada autonómica, e tantos grupos como cada un dos electos e electas teñen uns dereitos recoñecidos. E, polo tanto, non hai ningún tipo de discusión social, nin de cuestionamento, nin de ataque a toma de decisións para o bo funcionamento das administracións públicas, que sin recursos, tanto individuais para que ten que prestar un servicio público como para o consunto de recursos que precisa de todo tipo para facer fronte ben o goberno ou ver a oposición, é imposible facelo. Porque aquí todos os deputados e deputadas, uns máis e outros menos, tamén dependendo das súas diferentes responsabilidades, adican moito tempo a facer o seu traballo como servidor e servidora público. E é certo que estamos sempre no ollo do huracán, con cuestionamentos sobre eses dereitos, de recursos de todo tipo. E eu me quero sumar, porque é un debate que non está
no público, non está, non? E, polo tanto, eu tamén me quero sumar, vicepresidente, porque tamén me parece que é absolutamente insusto, porque, ademais, a administración local é a máis cercana e, sin ánimo de cuestionar a ninguén, somos os representantes das administracións locais os que adicamos máis horas e máis traballo ao servicio público, porque estamos todo o día na cercanía 24 horas e, polo tanto, deberíamos ser, en todo caso, os que tiveramos máis recursos e non menos. E, polo tanto, eu tamén me quero sumar a esa reclamación do vicepresidente para que conste, porque esta é unha reflexión necesaria, que hai que facela, porque hai que facer un chamamento a quen lexisla para que o teña en conta. Así que, vicepresidente, permíteme que me sume a túa reflexión e que a faga miña recoñecendo que a reflexión é túa e que eu me sumo a ela. E dito isto, que quero que conste, pois imos a votar os sucesivos puntos. 2.2. Moción da Presidencia sobre réxime de sesións do Pleno e comisións informativas. Entendo que aprobamos por unanimidade. Moción da Presidencia sobre creación e composición das comisións informativas. Entendo tamén que aprobamos por unanimidade. 4. Moción da Presidencia sobre nomeamento de representación da corporación en órganos colexiados. Esta sometemos a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 16 votos a favor e 11 abstencións. 5. Moción da Presidencia sobre réxime de dedicación exclusiva de cargos a deputación e persoal eventual. Entendo que aprobamos por unanimidade. 6. Moción da Presidencia sobre asignación de dotación económica aos grupos políticos con esta modificación que informei o inicio do Pleno. Tamén entendo que aprobamos por unanimidade. E pasamos agora ao 7, dar conta de resolucións presidenciais. Hai algunha intervención? Pois, se non hai ninguna observación, queda dada conta e levantamos a sesión. Gracias a todas e a todos.